Bueno, estamos con Ana Belén Pontón, a nova voceira do BNG no Parlamento. Bueno, te estrenabas esta semana, e a verdade, bueno, penso que pasaches ben a primeira proba. Bueno, como é a primeira tete a tete con Feijóo no Parlamento? Bueno, pois eu primeiro agradecerche a valoración que fas. A mí o que me parece que é evidente que Núñez Feijóo está cada vez máis desvalido para poder defender a súa política, porque é evidente que fai aguas por todas partes. Eu creo que a nosa labor ten que ser incidir nos problemas que ten este país e deixar en evidencia o fracaso rotundo en todos os ámbitos nos que Feijóo fixo promesas e que agora vemos que non van a ningún lado. Cales crees que neste período que resta de legislatura os puntos fortes nos que a oposición, especialmente o Bloque, debe incidir? Bueno, pois desde o BNG imos a incidir, en primeiro lugar, en todo o que ten a ver coas políticas de loita contra o desemprego, na defensa dos nosos sectores productivos e tamén na defensa dos servizos públicos. Non creo que son os elementos que máis están deteriorando as condicións de vida dos galegos e das galegas e nós imos a esforzarnos tamén non só por criticar o que está facendo o goberno, sino por poñer alternativas ante esta grave crise económica e social que estamos vivindo. E crees precisamente que esta crise pode provocar un cambio de goberno galego no futuro? Crees que un pouco que o traballo da oposición pode axudar a que haxa tamén un cambio en Galicia? Bueno, desde o BNG traballaremos para que iso poda ser así. Creo que cando hai unha convocatoria electoral nada está escrito e nós o que debemos en esforzarnos por ter o máximo apoio electoral, porque canto máis apoio electoral teña o Bloque Nacionalista Galego, máis fácil será que o Partido Popular non siga frente á Xunta de Galicia. Tamén te comentaba, obviamente, porque está habendo problemas internos non só no Bloque, tamén no PSDG, e de feito están as cuestións que están utilizando internamente o Partido Popular para manexar tempos políticos. Crees que as divisións internas poden favorecer o Partido Popular? Bueno, creo que debilitar, neste caso, o Bloque Nacionalista Galego, claro que favorecería ao Partido Popular. En todo caso, o BNG vén de facer unha asamblea que creo que foi un exemplo de democracia, de participación. Hai vontade por parte da dirección do Bloque por restablecer, por restañar as relacións internas, porque todo o mundo teña un lugar e traballe cómodamente na organización, e creo que iso é a maior fortaleza para poder derrotar ao Partido Popular. Sin embargo, estamos vendo que xa unha parte importante do BNG, bueno, parte importante, sería a terceira, digamos, en importancia, a forza do BNG, acaba de sair fai pouco, mesmo falando da posibilidad de crear un novo fronte. Como ves esta posibilidad? Crees que vos pode realmente danar a imaxe do BNG? Bueno, creo que dividir ao nacionalismo é un erro. Eu vou a traballar para que iso non aconteza e para que, sobre todo, os galegos e as galegas teñan unha alternativa sólida ao Partido Popular. O BNG ten tras de sí 30 anos de historia, é a organización máis lonxeva do nacionalismo galego. Creo que a unidade foi boa para Galiza e vou a traballar para que esa siga sendo o proxecto de todos os nacionalistas, de toda a xente que quere construir tamén un goberno diferente, un goberno que defenda o papel que teñen que ter os poderes públicos a hora de controlar a economía, que defenda aos cidadáns e que non se doblegue aos mercados, como vimos que fixo o Partido Socialista na pasada legislatura e como está facendo agora o Partido Popular. E como ves esa cohabitación entre os nacionalistas que están agora en concellos e son de distintas correntes? Crees que se pode seguir gobernando conxuntamente? Bueno, eu creo que sí, non? Mesmo as persoas que abandonan ou que din que van a abandonar o BNG falan de que a convivencia, que os proxectos se poden levar adiante no traballo, non? Eu vexo neso unha incoherencia. A min pareceme que hai eh, capacidade e vontade para poder traballar dentro da organización, dentro do Bloque Nacionalista Galego, que hai, insisto, vontade por parte da organización para que todo o mundo se poña cómodo, para que nos poñamos de acordo en como hai que enfrontar a grave crise económica, como ten que actuar o Bloque Nacionalista Galego, e para min esa é, digamos, unha das cuestións importantes para que poidamos derrotar ao Partido Popular. É dicir, crees que se pode, ainda sendo de forzas diferentes ou incluso mesmo non militantes do bloque, se pode cohabitar nos concellos?
Bueno, eu sobre esa cuestión que me parece que indirectamente pois me estás preguntando por outra cousa, eu direi que a mí me parece que o coherente, o ético é que cando unha persoa abandona unha organización tamén deixe os cargos os que accedeu pola súa pertenencia a esa organización. O que pase no futuro xa se verá. A min en todo caso, pois digo, en nome tamén da ética e da coherencia, me parece que iso é o lóxico e sería o que eu faría se estivera no seu lugar. Perdón que insista, non? Pero que polo que sei non vai pasar iso, que a xente, moitos dos concelleiros que realmente abandonou o BNG e os alcaldes non queren, digamos, deixar a súa acta de diputado. Que vai pasar neste caso? Bueno, eu creo que iso xa ten que abordar a dirección do BNG, o que temos que abordar colectivamente. Eu insisto, a mí sigue me parecendo unha incoherencia. E volvendo un pouco ao inicio desta situación, é dicir, levades máis de 30 anos convivindo xuntos e depois de 30 anos pues, o matrimonio rompeuse. Crees que no futuro podese volver digamos, a chegar a un entendemento entre todos estes sectores do nacionalismo? Bueno, eu non creo que unha organización política se poda comparar con un matrimonio. Creo que o BNG é unha organización que ten unha base social, tanto de militantes como simpatizantes moi amplas, que a inmensa maioría desa base social sigue estando hoxe e de militantes siguen estando hoxe no BNG. A min o que me preocupa, como digo, é pois neste momento con todas aquelas persoas que queren traballar e colaborar na organización, ter capacidade para superar esta situación e non continuar cunha política de ataques ao bloque nacionalista galego, porque eu non concibo a Galiza sin o BNG e creo que a Galiza lle vai ir moito peor se o bloque nacionalista galego se debilita. Volvendo un poquinho ao teu novo papel no Parlamento, eres, creo que a primeira muller voceira parlamentaria deste grupo. Crees que xa é o momento tamén de que as mulleres tomen un poquinho o poder dentro do BNG? Bueno, eu o que creo é que as mulleres temos que traballar en primeiro lugar para acadar a igualdade real. Pareceme que esa a evidencia, non? Que despois de 30 anos de existencia do Parlamento, pois esa no 2012, cando hai pois unha portavoz, o que pon de manifesto é que a participación pois non é paritaria, non? A miña preocupación non é tomar o poder, sino que a miña preocupación é que o BNG sexa unha ferramenta útil para defender os dereitos das mulleres hoxe gravemente atacados polo Partido Popular. Atácase as mulleres pois cando se incrementa o desemprego, cando se incrementan as desigualdades sociais e tamén cando se nos nega un dereito cidadán como é a poder decidir sobre o noso propio corpo, non? Creo que aí é a aportación fundamental que temos que facer as mulleres e transformar as estructuras, as organizacións para que realmente o feminismo sexa unha práctica que asuma o conxunto da sociedade, porque ademais creo que o feminismo é bo para as mulleres e para os homes, non é o contrario do machismo como moitas veces se din. E me parece que tamén a aportación que temos que facer as persoas que estamos en cargos de maior responsabilidade ou de maior visibilidade pública, pois é tamén facer aportacións en positivo para as mulleres e que esa presenza pois tamén se traduza en unha maior incisividade no debate sobre a denuncia da situación de discriminación que sigue existindo e que sexa positiva para o conxunto da sociedade. Xa para rematar, en vez de sustituir no cargo a Carlos Aymerich, bueno, que valorarías de Carlos? Bueno, pois eu creo que Carlos foi un gran portavoz parlamentario. Pareceme, bueno, pois que é unha persoa que ten feito aportacións moi importantes ao BNG, que é unha persoa valiosa e que desde logo pois valoro moito o seu traballo e tamén a súa aportación pois para seguir fortalecendo o BNG.